nesta nova responsabilidade. Fainos feliz que ele este aí. Señor Deputado Provincial de Cultura, don Xurxo Couto, a prezada Cilla Lourenzo, que é a nosa recén nomeada secretaria xeral da ELGA, hoxe non nos pode acompañar, mas que saudamos desde aquí. Entón, cando queiras. Bueno, boa tarde a todos, saúdos no meu nome propio e no nome da alcaldesa Inés Rui. Bueno, primeiro, cómprenos de Concello para habilitar a Asociación de Escritores en Lingua Galega, tanto por la celebración destas jornadas como por la asimilade ahora de plantear unha temática totalmente actual e na inmensa relevancia no tempo no que vivimos. Como é non se debater os efectos da pandemia na actividade cultural, senón tamén na creatividade. E, por lo tanto, ofrecer un foco de ampla mirada sobre un momento de incerteza. E, a vez, está demostrando a inmensa capacidade do sector cultural para adaptarse aos tempos que estamos vivindo. Nese sentido, é moi destacable o feito de que non só na temática, senón tamén as ferramentas que estades a utilizar como streaming e o digital, un formato no que seguramente tenemos que traballar moito máis alá da COVID. Estamos falando ahora precisamente disso, non só por motivos sanitarios, senón como un complemento á relación coa xente, como a máis nova, que xa teñen ese hábito e os que a cultura non pode renunciar. A cultura é un valor e un dereito, pero non unha monarquía. Por iso debemos traballar a fondo nos novos nichos, nos novos espazos, nos a literatura ou as artes escénicas tamén teñen moito que sementar de formas atractivas para así asegurar a existencia do relevo xeracional. Por suposto, para afrontar os retos do que estamos a falar, é indispensable a colaboración activa das administracións. Desde o Concello da Coruña témolo absolutamente claro, como se demostrou con iniciativas como Fresco Cultural, con máis de 130 artistas que viñen celebrando eventos por toda a cidade, pero queremos ir máis alá nos apoios puntuais para trazar unha nova folla de ruta colectiva para o sector e para as persoas usuarias, para os cidadáns. Nese sentido, como sabedes, a propia alcaldesa asumiu en primeira persoa as competencias de cultura e desde este renovado equipo, no que teña agua de pertencer desde aí só 15 días, temos claro que vivimos nunha cidade moi viva, no artístico, que debemos potenciar, e tamén hai aspectos nos que temos que poñer toda a forza, como pode ser o da innovación ou tamén o da internalización. Na liña que a ELGA desenvolve nestas jornadas mediante a mirada e a retroalimentación comportual. Ese é o camiño moi interesante que temos que explorar, e no que seguro nos volveremos a topar, amigo Cesario. Por lo tanto, simplemente volver a felicitarvos por este evento, confirmar unha vez máis o noso desexo de mantener a cooperación coa asociación, tanto desde a área de cultura como desde a normalización lingüística e outras áreas de goberno, e así mesmo refrendaros que todas as veces que faga falta o noso compromiso coa lingua galega. E estes días, ademais, víctima de injustificados ataques. Con esa visión pechada, sempre proponemos máis cultura con ou sen pandemia. Gracias. Ben, boa tarde a todos e a todas. Como non pode ser de outra maneira, hai que comezar dándolle os parabéns á Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega por sacar adiante con esforzo, con dedicación, esta quinta xornada de literatura dramática que é imprescindible que esteña na sociedade, na rúa, que esteña con todos nós, porque desde a Diputación sempre decimos que a cultura é un dereito, pero máis que nada se está convertindo en que a cultura é unha necesidade de estar na rúa, de estar con todos nós. Como un exemplo temos aquí este quinto encontro, quinta xornada. Desde a Diputación da Coruña, pois é imprescindível que a cultura esteña con todos nós.
Estamos agora mesmo elaborando uns orzamentos para o ano 21 onde a literatura dramática a través de subsidios e máis tamén a través do premio como o Rafael Dieste que imos incorporar este ano porque é vía anual, pero todos os premios vanse manter, ben sexa de narrativa, de teatro, de poesía. O sea, estamos intentando que a cultura seña unha parte importante do noso orzamento. E isto demostra con que que temos un 5,29% dedicado á cultura, que isto, se o comparamos un poquinho co orzamento que ten a Xunta, pois queda, con isto quero dicir que a Xunta debería invertir un poquinho máis en cultura, non? Xa digo, desde a Diputación da Coruña o 5,29% en cultura, estamos aí con premios como o Torrente Ballester, que evidentemente este ano tivo un pequeno tsunami, pero estámoslo incorporando a que sexa como en anos anteriores. O Rafael Dieste, o Gonzalo Garcés, subsidios para a cultura de todo tipo, ningún subsidio vai quedar atrás e todos se manteñen, a igual que os premios que levamos celebrando todos estes anos anteriores. Por iso, adiante coa cultura, a cultura na rúa, a cultura na sociedade, para todos nós, porque é unha necesidade e é un dereito. Nada máis, grazas. Ben, pois pola nosa parte, seguimos a celebrar estas xornadas de literatura dramática, aínda que as condicións son adversas, mas a cultura non pode cancelar a súa actividade. Son a quinta xornada da sección de literatura dramática, as artes escénicas e as súas literaturas ante a crisis e pandemias, organizada pola ELGA, co patrocinio do Concello da Coruña, da Deputación Provincial da Coruña e de Cedro e coa colaboración da Universidade da Coruña e este ano coa colaboración do Instituto Camoens. Estamos aquí, de novo, para que a historia da cultura do noso país e do noso ámbito idiomático común non se deteña, pois sin ela enfermaríamos das enfermedades incuráveis do pensamento. Nestas xornadas falaremos diso precisamente do teatro nun tempo de pandemias. Existe a creenza de que William Shakespeare escribiu o borrador do seu Rei Lear durante unha das pragas de Londres. Non sei se é historia ou creación dos que aman unha obra tan inmensa, mas sexa como for, ben merece o dramaturgo universal unha lenda así. Hoxe tan acaída a este acto, neste tempo tan desosegante e ao tempo tan necesitado das certezas que dá a esperanza da creación teatral. Estamos nun tempo que potencia por necesidade a difusión digital das artes escénicas. Pódese afirmar que a pantalla está a pôr en común as diferentes concepcións do tempo na produción teatral, que hai un novo espazo-tempo no que diferentes xeitos da teatralidade se están a mostrar nun mesmo soporte, até de agora máis próximo das artes audiovisuais. Se é teatro ou non é teatro non interesa, di o director Boris Schoeman. O que importa é comunicármonos, crear e ímolo facer de calquer posível maneira, conclúe. As cuarentenas fixeron buscar e atopar novas formas de comunicación do teatro, mesmo de se achegar a un teatro sen presencialidade do público. Mais a pregunta que aparece, que está a acontecer co público, dinos a narradora e dramaturga Gabriela Wiener, neste tempo da sofisticación dos formatos para realizar o feito teatral. Como recibirán este novo lugar da experimentación, pregúntase. Fálase dunha nova era teatral para repensar e experimentar con novos formatos en plataformas audiovisuais, mais engade, non se ten inventado a maneira de que a nova normalidade sexa sostível para os traballadores escénicos. O teatro, un xénero literario chamado
como o mesmo espazo onde naceu e vive, trasladado ás pantallas ou a internet, preguntándose se é posível un teatro fora do teatro. O teatro virtual, adaptado a partir da súa versión presencial, que se estivo e se está a desenvolver nos diversos confinamentos sociais, parte de literaturas dramatizadas, de obras novas ou do pasado, ou da proxección de dramatizacións gravadas que faremos nestas xornadas para que o teatro continúe. Estas mesmas preguntas facías John Xiles, que é director de danza, que fala da arte e a tecnoloxía digital, un autor da Universidade Autónoma de México. O teatro estáse a reinventar pola pandemia e sobre estas propostas teatrais reflexionan actores, actrices, directores, directoras na prensa. As artes escénicas multiplican as propostas virtuais e semipresenciais, abrindo novas vías, chegando a unha conclusión. Para o director catalán Salvador Suñer, dá igual se hai que chamalo teatro ou de outro modo, son unha expresión artística, e cree que os novos formatos virtuais irán xurdindo, que non han ser nin teatro nin cinema, que deberán ter unha linguaxe diferente, nova, para explicar o que explican todas as artes, a persoa e a sociedade. E advirte o problema, como todo no mundo digital, é achar un formato cun contido interesante e tentar que económicamente se sustente. O director teatral Roger Bernard lembra que as pandemias teñen cambiado moito as formas de facer o teatro na historia. Se chegarán aos escenarios e palcos novas formas ou novas temáticas non o podemos saber, mas quizáis o único que ten feito a pandemia é explicarnos como vivíamos realmente, o mundo onde vivíamos, as carencias estruturais nas que se basea a nosa sociedade. Agora isto subiu a escena. Os novos formatos son necesarios para explicar a sociedade en que vivimos, conclúe. Así, pois, coa gratitude aos nosos patrocinadores e aos que apoian estas xornadas e a toda a equipa da sección de literatura dramática e da oficina técnica da ELGA, dámoslles a benvida a estas quintas xornadas da sección de literatura dramática, as artes escénicas e as súas literaturas ante a crisis e pandemia.